Bos días e benvidos a todos a esta cuarta webinar. Hoxe, en principio, o programa estaba que eu falase da parte máis teórica por riba e despois tivéramos dous relatores máis, pero imos cambiar un momentiño por un momento a orde desa intervención, porque hoxe podemos contar, temos a tremenda sorte de que nos fixo favor por parte do BOAGA de falar precisamente un pouco desa potenciar esas variedades tradicionais. Estamos en metade da PAC, están a presentar todo, hai unha webinar que teñen precisamente dende Boga con o Ministerio ás 12 menos cuarto, polo tanto, imos alterar un pouco este orde para que poidamos ter o privilexio de escoitar ao seu responsable falarnos precisamente destas variedades tradicionais. Entonces, sin máis, se che parece, doulle a José a palabra para que nos fale precisamente el desde o seu punto de vista destas variedades tradicionais que temos en Galicia de produción animal. Bueno, bos días a todos. Gracias, Rocío. Un día destes bote collo polo pescozo e bote... Matar. Eso de que temos sorte, todo eso. Bueno, en fin. Estou aquí porque é Rocío. Senón, era imposible estar hoxe e de feito, acabo de botar un fora ahora que acaba de entrar a porta por eso. Inda que Rocío despois vai vos comentar o tema de as razas autóctonas, bueno, unha descripción un pouco gráfica. Eu quería, máis que nada, se está dirixido a un tema de restauración e todo eso, ter en conta varias cousas. Primeiro, estamos falando, no caso noso, de razas de vacún en peligro de extinción. Son 5 razas, que vou a comentar despois, cachena, caldelá, freiresa, limiá e vianesa, e son razas que están en peligro de extinción. Algúnas delas apenas hai cerca de menos de 1000 vacas reproductoras, ¿no? Entonces, é un tema que nós temos a veces problemas ca restauración porque dice, bueno, eu quero poñer no meu restaurante carne de raza X, cachena, calderá, etcétera, etcétera, necesito non sei cantos solomillos. Bueno, si queres que matemos a raza inteira, vale, pero non vamos a andar neso, ¿no? Porque, desgraciadamente, teñen os solomillos que teñen ou teñen os xarretes que teñen cada un dos animales. Entonces, digamos que é un produto que é escaso, é un produto, bueno, de calidad, a calidad temos que definila, entonces aí topámonos a veces a restauración con problemas e ca distribución, ¿no? Porque a xente gusta de falar de grandes cifras, grandes tal, necesito tantas canales, necesito tal, e despois se non lle salen iguales, como pasa en estas razas que son en peligro de extinción, pues entonces dicen que no, porque están acostumbrados a trabajar en un canal que no es el canal nuestro. Entonces, en primero eso, que tener en cuenta sobre todo de que somos razas que están en peligro de extinción, unas con más censo y otras con menos, más censo la cachena y la vianesa y menos censo, en el caso de la freiresa y la limiá. Estou falando en castellano, bueno, falaré mitad a mitad, gallo español. E outra cosa que quería, despois xa Rocío seguramente insistirá máis neso, fai uns anos, non sei exactamente, pero bueno, 3 ou 4 ou 5 anos, estableceuse unha marca a nivel nacional que non é unha marca de calidad como tal, inda que aquí en Galicia xa está, según parece, recoñecida como dentro das marcas de calidade de Galicia Calidade, que é o logotipo 100% raza autóctona. Algo vos vai comentar despois xa. Que significa ese logotipo 100% raza autóctona? Significa que aqueles restauradores con carnicerías, puntos de venta de calquera dos produtos das nosas razas autóctonas e de todas as razas autóctonas que hai no Estado español, son, sin duda ninguna, da raza que especifica ese logotipo. Hai logotipo 100% raza autóctona cachena, hai caldelá, hai freiresa, hai limiá, etcétera, etcétera, etcétera. Que quere dicir eso? Que, bueno, que cando aparezca un logotipo nun restaurante que teñen o logotipo de 100% raza autóctona cachena, pode ser que teñan raza cachena aí dentro, porque, bueno, pode ser que nun momento determinado non o teñan, pero, bueno, que pode ser que ese restaurante está sometido ao sistema de trazabilidade dos produtos de raza cachena e que ten produtos nese restaurante. Todo o demais, porque estamos asistindo a veces a, por unha parte, gracias a Dios, e por outra parte, unha pena,
Gracias a Dios, porque dicen por aí adiante que os produtos que se comete fraude son os produtos que triunfan, pero bueno, chega un momento que xa se empeza a mosquear, non? No sentido de que ahora parece que todo o mundo ten cachenas, todo o mundo oferta cachenas nas súas cartas, e ten cachena para arriba, cachena para baixo, cachena no postre, cachena no desayuno, cachena en todos os lados. E non é así, non hai cachena para tanta xente, como decía aquela canción. Entonces, solo teñen cachena aqueles que teñen o logotipo 100% raza autóctona cachena e que son animales que están no libro genealógico da raza cachena e só son aqueles que están comercializados ao amparo dese logotipo. Nós, como entidade que amparamos as asociacións de criadores de razas autóctonas, pois andamos pendientes, e agora sobre todo nas redes sociales, porque agora todo o mundo se convertiu en periodista, hai unha plétora de periodistas frustrados que publican todos os días en Twitter, en Instagram, en TikTok, etcétera, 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 e todos teñen unha carnes de excelente calidad, son de raza autóctona y todos tienen el mejor producto dirigido principalmente a vos, os restauradores o futuros restauradores. La mitad de la mitad, o menos de la mitad de la mitad. Nos, cuando detectamos alguna historia desa, pues poñémoslo en maus dos servicios de consumo, bueno, como lle comentaba antes, falando con Rocío, nos temos xa temos a información dos expedientes que botamos para diante, de restauracións con multas bastante elevadas, no sentido de publicitar de cara aos seus clientes produtos que non teñen. Iso é un fraude ao consumidor. Parece ser que, como é cousa de ganadería que non ten importancia, bueno, pues algún xa se enterará se ten importancia ou non ten importancia que non lle toquen no bolsillo con multas de 6.000, 7.000 euros, porque as multas de consumo son elevadas. E normalmente a xente non as vai contando por aí adiante. Entonces, bueno, vamos a facer as cousas ben e penso que se poden facer. Entonces, o logotipo 100% é o que garantiza que é un animal de raza, non se mete no sistema de produción, o sea, pode haber un logotipo 100% baixo IGP ternera gallega ou baixo IGP de outras partes de España. Pode haber el logotipo 100% de raza cachena, que nós temos ejemplares de raza cachena en Asturias, pode haber logotipo 100% de raza cachena en Asturias, porque é unha cachena que está en Asturias, hai poucas, pero hai algunhas por aí fora. Entón, eso ampara perfectamente. Cales son os sitios onde se poden comprar, onde se poden obter estes animales dos transformadores ou dos comercializadores que venden este tipo de carnes? Bueno, pues na web nos temos actualizado cuáles son os operadores, igual que calquer indicación xeográfica ou denominación de origen protegida, os operadores que están adheridos ao logotipo 100% de raza autóctona, dividido por provincias, etc. Seguramente na web de Boaga podese ver aí, en distintas razas, podese ver os distintos operadores. Diredes, bueno, pues é unha marca máis, é o que nos decían ao principio, unha marca máis, bueno, hai moitas marcas, é un jaleo, isto das marcas e tal. Eso sempre o dicen os que queren barullo. Canto máis barullo, mellor, porque así fago eu o que quero. Non é así. Non é así. Bueno, a xente espero que se acostumbre. Imaginádevos o que unha cousa que sempre se me veo a cabeza dunha raza que estuvo en peligro de extinción e hoxe en día é un fraude estupendo. Estupendo. Estou falando do ibérico. A raza porcina ibérica nos anos 60 e 70 estaba en peligro de extinción. Aquilo non había que non comera porque dicían que tiña unha grasa que aquilo era imposible. Hoxe é unha delicatesen, pero espectacular. Nadie pode decir que eso non... Bueno, pois acaba de obter ahora o logotipo 100% raza autóctona ibérico. Estou intentando ver no mercado, a ver onde podo conseguir no mercado un xamón que teña o logotipo 100% ibérico. Eso garantiza, sin duda ninguna, que son animales, su madre y su padre proceden de animales de raza ibérico en sus distintas variedades. Después podrá ser denominación de origen Pedroches, denominación de origen Guijuelo o denominación de origen Extremadura. Pero hoy, si vades ao mercado, tedes 50% cebo, 50% bellota, mezcla duroc con bellota, tedes unha cantidad de cousas que o único que fan son barullo. E ao haber barullo, sempre ganan aqueles que non queren facer as cousas ben. Despois de todo isto, tamén comentarvos, señor Rocío, por que poden elegir estas razas en vez de outras e tal. En fin,
porque tienen calidad. Bueno, tienen calidad, yo pienso que sí que tienen calidad, pero bueno, eso lo va a decidir el que las comercializa y quien las come. Eso lo va a decir ellos. No es porque digamos nosotros que tienen calidad, van a tener calidad. Eso lo tienen que elegir otras personas. Uno no es buena persona porque diga que es buena persona todos los días. Eso lo va a apreciar alguien enfrente, ¿no? Uno no tiene una buena empresa porque piense que tiene una buena empresa. Alguien va a decir o alguien va a hacer actos para demostrar que tienes una buena empresa o que es una buena persona. Pues lo mismo, estas razas tienen calidad. Yo pienso que sí, no tienen el rendimiento que tienen otras razas cárnicas, por supuesto, que están explotadas en un sistema más intensivo y tienen más producción cárnica, pero bueno, casi todo lo que se produce en gran cantidad suele mermar un poco el tema de la calidad. ¿Qué es calidad? Pues hoy calidad puede ser hasta tener grasa, pero es que hace unos años tener grasa era sinónimo de no calidad. Entonces, la calidad es un término a veces que defínanlo por ahí adelante, igual que el término de raza, ¿no? Que hasta hay discusiones en congresos al día de hoy definiendo lo que es una raza, ¿no? El concepto de raza. O si se le Bueno, puede llamar raza o variedad, efectivamente, hay esa discusión. sí, hay discusiones en todos los temas y bueno, hay discusiones y es lógico que en el mundo científico haya discusiones. Lo que no se discute es fe. Entonces, la ciencia siempre es discutible. O sea, lo que hoy es las sardinas, lo que no valían hace 40 años, hoy resulta que son imprescindibles para el tema de los ácidos grasos y antes no podías tomar sardinas porque era malísimo, ¿no? Y de pequeños algunos tomábamos bocadillos de sardinas, ¿no? Y ahora dicen que es el paradigma de la nueva gastronomía. Bueno, pues sí, efectivamente, la ciencia es discutir, la ciencia es investigar y la ciencia es decir que esto ahora no es así porque descubrimos que ahora no es así. Lo que aquellas personas que dicen, independientemente de cualquier opinión, que esto es así y tiene que ser así, eso es la fe. Dios existe porque hay fe, etcétera, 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 etcétera. Pero bueno, en fin, es la diferencia entre fe y ciencia, por eso siempre hubo peleas entre la ciencia y la fe. Siempre hubo peleas entre eso. Entonces, son animales que están, por su propia definición, integrados en el medio ambiente, es que no pueden estar de otra manera. O sea, si estos animales se le meten en cuadras o se meten en explotaciones cerradas, modificando su medio ambiente, van a producir menos de otras razas que están creadas precisamente para eso. Cada una están elaboradas en el sentido. Nosotros no pretendemos hacer eso porque ese trabajo ya está hecho. Y a veces en el tema, digamos, vamos hablando en el tema de restauración, pues es que hay multitud de enfoques que se pueden hacer en la restauración y seguramente los oyentes sabrán cuál es el enfoque que ellos tienen en la cabeza que quieren hacer el día de mañana, o quieren ser un empleado más en un restaurante, o quieren hacer su propio proyecto. Entonces el proyecto tiene que ser algo distinto de otro proyecto y enfocarlo de distinta manera, porque hoy el consumidor es muy, muy exigente y tiene el poder todo en su bolsillo y paga y no paga en virtud de lo que le convenga, que es calidad. Que a veces es calidad tomar una carne guisada de Caldelá al lado del mar, etcétera, o en el medio de un viñedo o al lado de una montaña. Entonces, para ellos es calidad, ¿no? Y bueno, eso cada uno tiene que buscarlo. Nosotros ofertamos estas razas autóctonas que estaban a punto de desaparecer. Es una carne que no está en otras razas, tiene una maduración que nosotros le exigimos a todo el mundo que la haga, la maduración mínima que tienen que hacer, cuanto más mejor, porque sabéis el proceso químico de pasar de músculo a carne es un proceso que se tiene que dar, pues no se está comiendo carne. Antiguamente, seguramente recordáis, bueno, seguramente son todos muy jóvenes, yo uno ya va teniendo canas, que antiguamente las madres pegaban unos machetazos a la carne que la dejaban tiesa, y porque si no, no había quien la comiese. Claro, hombre, se mataba el ternero y a las 2 horas ya estaba en la carnicería y decían que eran carne fresquiña, pues eso era un músculo impresionante que si no le pegabas con el mazo, pues aquello era imposible, ¿no? Bueno, pues hoy la ciencia ya sabe que esa carne hay que madurarla, hay que dejarla, y eso entra en contraposición a veces con los comercializadores que os van a vender a vosotros la carne. ¿Por qué? Porque el agua se pierde y el agua cuesta dinero. ¿Cuánto tiempo madurarías tú un ternero de raza autóctona? Es que depende del nivel de grasa que tenga. Hay razas, por ejemplo, la raza asturiana de Valle es una raza que no es casi nada magra, que madura al cabo de unos 2 días está madurando, ¿no? Hay otras razas que son más cárnicas, tienen la grasa más infiltrada, pues aguantan perfectamente. Ya no te digo una vaca o de estos animales que pueden aguantar perfectamente maduraciones con una grasa protectora, igual aguantan 30, 40 o 50 meses. Eso tiene que verse cada
cada caso determinado, ¿no? Y tienen su mercado, bueno, perfectamente definido. Estas razas, para terminar ya, porque me estoy enrollando como siempre, Sí, te vas a tener que ir. estas razas son integradas en el medio ambiente, son extensivas por naturaleza, son, ahora se habla mucho del bienestar animal, el bienestar animal está intrínseco ya en la explotación de estos animales, es intrínseco, no tiene que darse una asignatura aparte. Es que los animales, si no tienen bienestar animal, no producen. Eso ya es intrínseco. Bueno, es una cosa que se inventó, alguien la inventó por ahí, que ahora está muy en boga el tema de bienestar animal, pero es intrínseco. Los buenos ganaderos tienen de máximo el bienestar animal. ¿Por qué? Porque le da más dinero. Y entonces es que hacemos dos cosas a la vez. Si te da más dinero y encima los animales están mejor, ¿dónde hay que firmar? Pues eso. Entonces, nosotros no nos influye en ese tema, aunque está muy manido, y ahora hay certificadoras que tienen que certificar que tienen bienestar animal. Bueno, pues hay que andar con esas cosas. Y bueno, ¿qué tenéis ahí? Que tenéis una opción de 5 razas de vacuno, después Cruz os hablará de la maravilla del porco celta, lo mismo, que tenéis la oveja galega, tenéis la cabra galega, tenéis la oveja galega con unas características especiales que os dirá después Rocío, que lle digo que teñen unha suerte inmensa porque son como os tornillos nas ferreterías. Se non vendes o cordeiro, guárdalo, eso venderás. Por que non cogen bravío? Eso é importantísimo. E hai xente que os cordeiros lo odian, el cordero, por naturaleza, por el olor, porque tiene un olfato impresionante, y resulta que estas, dice, solo como de estas porque non ten bravío. Y bueno, y la cabra, esto ya es una delicatese. El tema del cabrito, si vais en Galicia, ter cabritos en Galicia, eso é unha delicatese. O malo é encontrar xente que ande cas cabras. Ese é o malo que están. Os gandeiros son os que están en peligro de extinción para andar cas cabras. Y no me enrollo más. Cualquier cosa, oye, pues las preguntas que podéis hacer, después que me las puedan pasar para poderos contestar, pues bueno, estamos a vuestra disposición. Y ya no me enrollo más, que si no me pega. Pues muchísimas gracias por tu participación y tal cual. Si me hacen alguna pregunta que no sepa salir, te la remitiremos sin duda. Muchísimas gracias. Siento, pero tengo que Nada. salir. Vale. Venga, gracias a todos y enhorabuena. Vale. Bueno, pues... Perdona, Rocío. Sí. Hola, ¿me escucháis? Soy Cruz. Sí. Bien, tenemos a Cruz. Sí, se me escucha, vale. Estuvimos intentando solucionar su problema de sonido. Ahora ya sabemos que la tenemos. Lo que no tenemos es cámara, pero bueno, simplemente, Rocío, confirmaste que Cruz ya está aquí conectada y dispongas de ella cuando necesite. ¿Vale? Pues, Cruz, ¿prefieres también hablar ahora o prefieres dejarme correr la presentación? Como quieras. Vale. Como te sea más cómodo a ti, a mí me da igual. Vale, pues se vos parece, facemos as cousas con outro orden, neste caso, como vos dicía, é que José, fixo un esforzo tremendo por conectarse porque están agora mesmo, como vos digo, pechando a PAC e pechando moitísimas axudas que están xa en deadline, pero prefería falar un pouco, contextualizar, para que os que viñeron xa as outras webinars saben que o de contextualizar pareceme moi importante porque senón moitas veces estamos a falar de algo e non sabemos exactamente de que. Entonces, o primeiro que quero falar realmente é que, por definir por riba, como se define o concepto de raza. Estábamos a discutir tamén, José mais eu fai pouco, de exactamente que se chamaba raza ou variedade, porque incluso por parte da comunidade científica, os propios biólogos a día de hoxe xa non empregan o término de raza, empregan moito máis o término de variedade. Dentro dunha mesma especie, unha variedade concreta. Quizáis empregase moito máis na parte vegetal, pero na parte animal aínda é o xeito coloquial de referirnos, o imaginario colectivo de raza, non? É algo que asociamos moito máis. Entón, cando falamos dunha raza en sí, falamos dunha población de animais suficientemente uniformes como para considerar unha diferencia. E cando teño que falar nos colexios das razas, cos rapaces, o que lles poño é un exemplo moi concreto, que é dicir, un can é unha especie e a raza é se falo dun chihuahua ou se falo dun San Bernardo, son suficientemente diferentes, non? Moitas veces non asociamos que no gando que temos para consumo, para produción alimentaria, tamén atopamos moitas razas distintas, pero que non asociamos todos a especie, non? Pois é unha vaca ou é un cerdo, e imos ver hoxe que, polo menos en Galicia, temos moitas diferencias de razas e moitas delas precisan esa protección porque, como falamos, estiveron a punto de esmorrecer
pola mala salida comercial, porque veu outra variedade que tiña un rendemento maior ou por dificultades propias da raza para reproducirse, non? Entón, cando falamos de raza pura, neste caso, aínda que as razas puras como tal, de xeito super teórico, tampouco chegan a existir, porque todas as razas son de mezcla, todos nós somos unha especie de híbridos do pai e da nai, pero normalmente cando falamos do reglamento que temos dende o Ministerio, fala de razas puras cando se refiren a animais que están criados onde se sigue un libro xenealóxico onde consta de onde son os pais e as nais polo menos 5 xeracións. E isto que se fai é realmente certificalo, é dicir, cando nos atopamos este logotipo de raza autóctona, este é o xeral que temos en toda España, o que nos garante é que son animais dunha raza concreta que foron monitorizados polo menos 5 xeracións. Entón, que nos garante este tipo de certificación? Garántenos a linaxe de reses, principalmente. Aínda que a orixe tamén pode estar relacionada e as técnicas de produción no senso de que, como dicía o director de Boaga, son criadas en extensivo, non son un tipo de certificación como, por exemplo, pode ser o IGP de Terneira Galega, que sí é especificamente de técnicas de produción. Neste caso, o que nos garante é esa linaxe. Pero o que quero é que vos quede claro que cando topamos este logotipo, é un certificado que está avalado xa dentro do Ministerio, aínda que no noso caso, por exemplo, a Xunta fai de interlocutor, pero realmente ten unha avaliación estatal, vale? Entón, dentro de todas as variedades que podemos atopar certificadas no Estado español, cada un ten a súa cor. Con isto que quero dicir? Que de todas as razas autóctonas de gando, por exemplo, de vacún, van ter a cor roxa, a cor vermella. Logo a maiores pode ter o nome en específico desa raza. Pero vamos a topar esta estandarización en todo o Estado español. Para que? Para que o consumidor poida recoñecer dun xeito fácil ese logotipo. Por exemplo, se vemos un verde, sabemos que é unha raza de cabra. Entón, a maiores pode ser unha cabra pois galega, pode ser unha cabra de outra parte de España, pero sabemos que vai traballar así para que sexa fácil de reconocelo. Cantas razas temos catalogadas? Bueno, pois igual que falábamos na webinar anterior de que temos un catálogo, un rexistro nacional de sementes, nós temos un catálogo oficial de razas de ganado de España, onde están catalogadas todas as razas que están autorizadas, é dicir, todas esas razas que xa están definidas dende a súa morfoloxía, que xa hai creado un organismo regulador que a sigue e que atesora ese libro tan importante onde se garda a linaxe. De esas catalogacións temos 158 razas autóctonas. En Galicia temos 11. En esas 11 inclúense tamén, por exemplo, razas de cadelos, como poden ser o can de palleiro, ou razas de cabalo autóctono, que hoxe non imos a traballar porque esta webinar está pensada en produción cárnica, pero que saibades tamén que nós podemos atopar, como podedes ver dentro dos logos, pois dende camelos a burros, coellos, cabalos, que, bueno, que son variedades que, como os digo, en Galicia non temos ese tipo de catalogación, non temos catalogado, por exemplo, ningún conexo que sea autóctono, temos conexos, pero non son dunha variedade específica de aquí que somente se poden atopar cunhas cualidades de aquí. Como vos dicía, igual que temos un rexistro nacional e despois en cada comunidade autónoma en vexetal tiñamos un centro de xermoplasma, por exemplo, o CIAN ou a Mansión Biolóxica de Maguedondo, nos en Galicia o que temos é Centros de Recursos Zoogenéticos de Galicia, que é a institución encargada de funcionar como banco de xermoplasma e, ademais, como institución que traballa na mellora desas razas ou incluso na recuperación. Que é un banco de xermoplasma? Banco de xermoplasma sería esa institución, ese banco, onde garda, neste caso sería, pois, óvulos e esperma de esas variedades. Por qué? Porque no caso de que teñamos moi poucos animais vivos, no caso de que este a punto de esmorrecer esa variedade, teríamos material xenético para volver a reproducilos e que esa variedade non se perdera. Iso é como funcionan os bancos de xermoplasma. Na parte vegetal serían sementes ou partes reproducibles de plantas, na parte animal serían, pois, as partes que me permiten reproducir este animal. Obviamente teríamos que comezar, se esmorreceran todos, cunha hibridación, por exemplo, cunha vaca dunha
variedade semellante e inseminala con ese esperma que se conserva, e a medida que se van creando as descendencias, afinar ata recuperar esa variedade. E como se traballa en principio é que saibades que nós en Galicia temos un centro específico de recursos zoogenéticos, que depende da Xunta. Entón, como máis ou menos xa temos contextualizado que son as razas, como as podemos diferenciar, logo imos a ver logo por logo como son e como recoñecelos e que ten que poñer cada un, vou vos poñer un vídeo, un pouco de resumo de todas as razas que dende a Xunta están reconocidas como raza autóctona. Lembrade, en toda España son sobre 160, aquí en Galicia temos 11. E imos ver un vídeo onde nos repasa un pouco estas variedades. Tamén para que as vexades como se moven, que diferencias morfolóxicas teñen e cal é a súa denominación. Despois iremos vendo unha por unha. Sinto, dime que non se escoita, vale, pois a ver que podemos facer logo. Entonces, imos facer unha cousa. Sinto moitísimo, pensei que se iba a escoitar, que se iba a correr, pero entonces o que fago é a ver se podo poñer dende o... dende... Sí, Rocío, si podes Sí, poñer a web ou eh, donde rescataches o vídeo. exactamente, vale. Pois iba a poñer o YouTube, pero sí, podemos poñer directamente, sinto moitísimo. Hai xente que Sí, me comunica que sí que o pode que escoitar, pode escoitar. pero eu, por exemplo, non podía. E outra persona máis tamén puxo que non o podía escoitar. Entonces, se non che importa, prefiro compartilo dentro da páxina Sí, e así nos aseguramos de que se vale, escoita, sin vale? problema. Vale, a ver se dende aquí. Todo o mundo está a ver, por favor, sí, estades a ver a páxina do Boaga? Sí, ahora sí que xa se ve. Escoítase ben? Aquí, Vale. ya no arrancou. É que dende aquí carga máis, por eso. Non se escoita, eu non escoito, Rocío, e vese a Perdón? saltos. Rocío, que non se escoita e vese a saltos. Está... Vale, pero non se escoita, vale. Pois non, a ver, temos outra segunda opción, non pasa nada. Non pasa nada. Se non, sacrificamos o vídeo e conto eu, non pasa nada. Pero a ver se así podemos escoitar de outro xeito. ¿Ahora se escucha?
No, eu teño o ¿No se mesmo escucha? problema. Das tres maneiras teño o mesmo problema. Supoño que, a ver que nos ven os participantes se ¿Y poden escoitalo. ahora? No. Rocío, se te parece que podemos facer poñer o enlace na presentación para que cada un Exactamente, poida pois entrar sinto por a súa moitísimo conta. que non se vira, pero entonces, se vos parece, vou vos contar eu en presentación, realmente un vídeo era un pouco resume, e conto vos eu un pouco de viva voz o que decía o vídeo, non pasa nada. Bueno, o que falaba era un pouco das variedades que temos en Galicia, o sea, a verdade, a presentación non vai, das distintas variedades que temos en Galicia, o que temos son 5 variedades de bovino, temos o porco celta, temos tamén realmente, e temos tamén de produción de aves. De produción de o perdoade porque hoxe sae todo un pouco mal. Ahora, vale, aquí, como vos dicía, vale. Agora estades vendo a presentación, verdade? Sí, estupendo, vale, pois como vos dicía, dentro das variedades que temos, que en Galicia temos 11 variedades catalogadas, o que temos é estupendo, vale, moitas gracias, José, que sempre estás nas opinións. O que temos é, desta raza autóctona que temos catalogada, temos 5 vacas distintas, que van ser un chisquiño distintas das que estamos acostumados. Nos probablemente no noso imaginario que temos é a rubia galega, que tamén é unha variedade que está recoñecida polo parte do Ministerio como unha variedade propia, pero que non vai ter esta protección da certificación vaca 100% autóctona, porque non é unha variedade, unha raza que este en peligro de extinción. As que teñen esta protección, en principio, é unha protección pensada para estes animais que poden esmorrecer, que non se coñecen tanto, que non teñen tan boa saída comercial. Imos ver un pouco por riba como son as características de cada unha. O primeiro, como vos dicía, inda que non o certificado non ten un protocolo que certifique especificamente un método de cría, o certo é que estes animais críanse en extensivo. Como nos dicía o director de Boaga, son animais que non valen para ter unha estabulación permanente e ter un engorde con penso, con cebo. Son animais que están afeitos, de feito teñen unha adaptación ao medio moi grande, que están afeitos a vivir fora e que realmente case o 100% do tempo están de pastoreo, están interaccionando con ese medio. E unha dos animais que máis falaba tamén José era a raza cachena, que ten moitas peculiaridades e que foi como un boom fai uns anos cando se puxo de moda e de repente atopábamos moitísima protección e moitísima produción de cachena. Esta vaca, decirvos que como curiosidade é a vaca máis pequena do mundo, é unha vaca que como podedes ver é moi delgadiña, é unha vaca que come moitísimo, que ten un índice de crecimento moi pequeno, ten que comer moitísimo para medrar e que ten uns corros tremendos que recordan de feito a estas vacas da zona de Somalia, por exemplo, africanas, que teñen esta cornamenta tan grande. E, de feito, nos estudios xenéticos que se fixeron, creen que poden ter algunha cruce, algún orixe común con este tipo de animais. É unha vaca, como vos dicía, moi rústica, catalegada moi rústica. Rústica dun animal quere dicir que é un animal moi adaptado ao medio. E, de feito, este é un animal que se cría puramente en extensivo, non pasa ningunha época do ano estabulado, nin se lle dá un aporte a maiores de cereal. Come do que hai e interactúa perfectamente no medio.
Como vos dicía, é máis pequena, e o normal é que se desteten os cordeiros aos 6 meses, que son cando en principio se traballarían, se queremos traballar cunha carne de produción máis liviana, máis tenriña, pois onde xa irían a matadoiro. Se xa queremos traballar cunha vaca vella, por exemplo, xa serían animais que poden chegar ata 10 anos de vida, pero que obviamente despois van ter unha carne moitísimo máis dura, non teñen nada que ver. Chámase cachena precisamente por esta referencia da palabra galega de cacheno, de pequeniño, e sería originariamente da zona da Baixa Limia, pero a día de hoxe é, como vos digo, dentro das variedades autóctonas que temos en Galicia, unha das máis extendidas e podemos atopala xa fora, como nos decía José, tamén en Asturias, incluso en algunha parte de León, comeza a haber interés por esta raza tan peculiar, con ese sabor tamén tan peculiar, e que se empeza a criar fora. Seguindo cas que temos catalogadas e como podedes ver xa físicamente, fenotípicamente, o animal xa non ten nada que ver, estaría a candelá, que tamén empezamos a ter bastantes animais dados de alta, atópanse outra vez máis en explotacións de índice familiar e cun manexo artesanal. É unha vaca que aquí xa podemos atopar que mesturan os dous sistemas de produción. Poden estar estabuladas, sobre todo no inverno, pois cando as condicións climáticas son máis duras, pero non é unha estabulación total. Non é unha vaca que podamos criar outra vez máis de engorde nun establo e a cebo. É unha vaca que se vai ter que mover, que a maioría do seu consumo vai ser de pastoreo, e que como moito, pois eso, cando o mellor inverno non hai moito pasto, pódeselle suplementar con cereal para completar esa alimentación do animal. Chámase candelá porque é da zona de Castro Candelas e como a maioría das vacas que atopamos de razas autóctonas eran animais que moitas veces se criaban non tanto polo leite, senón como animales de traballo ou como animales para criar carne. Non era outro tipo de razas que veremos despois que tiñan un crecemento moito máis rápido ou, por exemplo, que se criaban porque eran polo leite, non? Porque tiñan moita produción de leite. Por exemplo, este é un bo exemplo, a seguinte variedade que temos, porque chámaselle a triple actitude, é dicir, que era unha vaca que tiña unha boa produción de carne, que además a carne era de moi boa calidade, un pouco que falábamos antes tamén con José, son unhas carnes que teñen unha cantidade de grasa moi infiltrada, que despois cando se traballan con elas en cociña responden de outro xeito. Era unha moi boa vaca de produción de leite, pero sobre todo funcionaba como animal de axuda da produción de agricultura, non? Quero dicir que antes precisaban, non habían tractores, ou moitas veces, cando xa comenzaron a haber tractores nos anos 60, 70, estas vacas son de rozas de montaña tan separadas e con tan mal acceso que non chegaban ou directamente esta maquinaria non funcionaba para traballar. Entonces este tipo de variedades o que se tiñan moitas veces é para axuda, pois co arado, co carro ou co manexo que se tivera que facer de toda esa parte agrícola, non? Entonces eran carnes como digo, eran animais con as carnes moi fortes e con sabores, a verdade, bastante intensos. E como vos digo, pois o nome chamaslle porque veñe da comarca natural das Frieiras e por iso lle quedou esta imaxe. A mí gústame moito visualmente esta vaca porque ten como este tupé, o xeito, quero dicir, son as condiciones morfolóxicas que teñen que cumplir, normalmente teñen un pelaxe máis negro, non é totalmente oscura como a candelá, ten franxas onde o pelaxe é máis clariño. E, para que vos fagades unha idea, cando están recoñecidos os animais, morfolóxicamente teñen que cumplir estas características para que se consideren que se está a conservar ben a raza autóctona. Se, por exemplo, esta vaca en concreto, pois tivéramos un becerro que nacera con outro tipo de cores repartidas, non se consideraría de raza pura. Consideraríase que aí había algún cruce en algún momento e que esa raza pois, que estaba mezclada. Limiá, outro tipo de variedades, xa ves que morfolóxicamente son moi distintas. Volven ser unha explotación de índice familiar e cun manexo artesanal, volve a ser unha vaca que cumple moi ben a triple actitude de carne, traballo e leite, volve a ser unha carne que ten sistemas mixtos, pero a gran maioría do tempo, porque insistir, son vacas que están criadas en pastoreo, que están criadas polas nodrizas e as nodrizas estarán a pacer os pastos da súa zona
E son animais que están moi adaptados a esas zonas climáticas de onde son. Como podedes ver, a maioría das variedades de gando que temos de vacuno en Galicia son da zona de León ou Ourense. Nesa zona, precisamente polo que dicía antes, como era tan montañosa, costaba tanto traballar con maquinaria, conserváronse moitísimas variedades propias porque a xente seguía criando para traballar as terras e porque era un gando moi tradicional que se adaptaba moi ben a ese medio montañoso. Neste caso é da zona da Limia. E por último, dentro das variedades de vacún, temos a vienesa, que volve ser un pouco como as mesmas, unha explotación tradicionais con sistemas mixtos de pastoreo. Por exemplo, a vienesa ao mellor non ten tanta produción de leite, ese índice de produción de leite como poden ter outras. Nesta zona sería, neste caso sería o nome porque viña da zona de Viana do Bolo. Dicirvos que a día de hoxe, aínda que vos fago unha referencia para que vos fagades unha idea de onde viña estas variedades, legalmente poderíanse criar en outras partes de Galicia perfectamente. En principio, todo este tipo de gando ten unha produción asociada en Galicia, menos a cachena, como vos dicía, que quizás xa é máis coñecida, que hai máis gandeiros que queren traballar con ela. Quizáis a cachena de todas estas sea que está unha crianza prácticamente en extensivo, as outras teñen ese sistema mixto, pero en principio, como vos digo, son animais de pastoreo, son animais que van camiñar moito, que van ter unha carne moito máis dura, como se fora un deportista, nada que ver cun animal criado en intensivo, que ten outro tipo de reparto de grasa, que ten moitas veces tamén outro tipo de sabor. Non é que chega a saber como se non fora unha vaca, obviamente é un sabor común, pero quero dicir que despois, incluso a hora de manipularos en cociña, un animal que se traballa en extensivo non responde exactamente igual, precisa máis tempo, moitas veces de cociña, ou precisa, como dicía antes José, madurar. En moitos casos, por exemplo, no caso de tenreira galega, hai unha maduración de 10 días, por exemplo, nun tenreiro, unha vaca vella pode chegar a ter que madurar 3 semanas para que ese proceso de transformación do que falaba, de músculo, realmente carne que se poda consumir e digerir, xa estea moito máis desfeito. Despois, cando comemos, está moito máis blandiño. Entonces, neste tipo de reses que se criaron así fora, que se criaron sempre movéndose, é preciso despois un tempo de maduración, ás veces un chisquiño máis longo para que esa carne xa teña unha textura moito máis fácil. Con respecto da produción de vacún, rematamos, se temos por aí a Cruz, voulle deixar a ela que fale da raza do porco celta. Sí, ¿me Vale, escuchas? Sí, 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 vale, escóitate. Entonces, nada, vale. que isto é a variedade tradicional, como nos vai contar ela, dos cerdos que tiñamos. Antes non había os cerdos rosiña, como lle chamamos nós, tiñamos esta variedade tan maravillosa que se chamaba porco celta. Vale, pues a ver, voy a pasar por alto las características morfológicas y todo eso que nos influye Vale, para el libro genealógico y todo eso, y ya voy a vale, ir directamente a contaros lo de las características de la carne. Evidentemente, como estuviste hablando hasta ahora con las razas de vacuno y con las otras razas autóctonas, la producción de estos animales es una producción diferenciada. La carne es diferente en calidad y organolépticamente a la carne de porcino industrial. Ni mejor ni peor, es diferente, y las diferencias están básicamente en dos cosas. Una, evidentemente, es lo que aporta la raza, las características genéticas de la raza, y la otra es la forma de cría. Ahí están las diferencias, ahí es donde se diferencia esta carne. Las características que aporta la raza es la mayor capacidad que tiene de sintetizar ácidos grasos y ácidos grasos de tipo poliinsaturado. Y esto es ya algo que le aporta la genética, o sea, el material genético de esta raza ya nos predispone a esta infiltración grasa con este tipo de ácidos grasos. Pero es que además la forma de cría son animales que se crían en extensivo, en pastoreo, aprovechando los recursos de las fincas y de los montes donde están, y por lo tanto caminando largas distancias. Y esto, tanto el ejercicio continuo que realizan como la alimentación vegetal que tienen, también va a influir tanto en las características organolépticas de la carne como en las nutricionales. Entonces, esos dos factores
van a hacer que tengamos una carne que en principio es muy jugosa. La jugosidad normalmente se debe principalmente a la mayor capacidad de retención de agua. Y en este caso, esto se da porque son animales que se sacrifican con 12 meses normalmente. Es una edad de sacrificio para porcino bastante elevada. Entonces tienen mayor capacidad de retención de agua y la carne es más jugosa. Pero es que además a esto se suma la infiltración grasa. Como son carnes que están más infiltradas de grasa y de grasa de estas características, que los mayores componentes son ácidos grasos poliinsaturados, que es una grasa más, digamos, suntuosa, así a la vista y al tacto, pues hace que también contribuya a la jugosidad de la carne y también a la ternura. Y además son los responsables del aroma y del sabor característicos de la carne. Después, otra de las características que llama mucho la atención en la carne de porco celta es la coloración. Es una carne muy roja y esto se debe también al modo de cría. Caminan muchos kilómetros al día y ese continuo ejercicio hace que los músculos tengan una mayor cantidad de mioglobina y esa mioglobina es de color rojo. Entonces la carne es más roja de lo habitual. Y al mismo tiempo también influyen las características nutricionales porque esa mioglobina es rica en hierro, entonces es una carne que tiene unos aportes de hierro mayores. Y esa alimentación vegetal que decía que llevan por el sistema de cría que se utiliza, de continuo pastoreo, pues también influye en las características nutricionales, porque el cerdo es un animal monogástrico y los monogástricos son lo que comen, es así. Si incorporan en su dieta pues alimentos que son ricos en ácidos grasos poliinsaturados, que son los omegas estos tan famosos que se consideran cardiosaludables, pues sus carnes van a incorporar esos ácidos grasos también. Y lo mismo ocurre con vitaminas y minerales que están en todos estos vegetales que aprovechan en las fincas. Y, por ejemplo, como un caso concreto, los mayores aportes de vitamina E lo que van a hacer es que las carnes de estos animales tengan una vitamina que tiene función antioxidante y que va a ayudar mucho a que todos los productos que se elaboran, salados y curados, pues tengan un mayor tiempo de conservación y en mejor estado, precisamente por esta función antioxidante de estas vitaminas. Y creo que así, pues, es un resumen un poco de lo que puede ser, en qué se diferencia la carne de porco celta y por qué. No sé si quieres que añada algo más de alguna cosa. Yo soy muy de preguntar, entonces, como veo que Dime. no preguntan nada, por ejemplo, te voy a preguntar qué productos de porco celta podemos encontrar en el mercado. Quiero decir, yo mañana como consumidora, como restauradora, quiero introducir, ¿qué puedo encontrar a día de hoy? Porque seguro que chuleteros sí, pero que seguro que hay más cosas. Pues mira, yo te diría que casi es al contrario, hay más de todo lo demás y Que menos de de carne chuletero. fresca. Sí, a ver, yo supongo que es también por un poco la tradición que tenemos aquí en Galicia. Los productos de cerdo, todo lo salado y curado, pues tenemos mucha tradición de todo eso, de las Sí, matanzas y todo eso. Entonces, ahí te puedes encontrar de porco celta y exactamente igual que de cualquier otro cerdo. O sea, todo tipo de embutidos, de salados, de curados, todo lo que te puedas imaginar, lo puedes encontrar en el mercado. Y ahora lo que empieza a despuntar es la carne fresca, que quizá era lo que menos se comercializaba de porco celta y ahora es cuando empieza a despuntar. Y productos de tipo hamburguesas, este tipo de elaborados más frescos, pues es ahora cuando empieza a aumentar ese comercio. Pero yo te diría que puedes encontrar de todo tipo de elaborados de porco celta están en el sí. mercado. Sí, sí. Yo por lo menos he probado el paté y he probado el paté de hígado, y he Ujú. probado el lomo ahogado y es algo adictivo directamente. Sí, sí, sí. Sí, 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 es que es así, es diferente, es muy diferente en sabor, en olor, sí, es mucho más intenso, sí, se nota sí, mucho la sí, diferencia. sí, la verdad es que sí. Pois, se tedes algunha pregunta, se non poderá facer ao final, pero se tedes algunha pregunta específica de porco celta, eu por min prefería que lla fixeredes a cruz directamente, se non eu, dentro do que saiba, intentarei responder.
pero moitas veces non preguntan moito. Non, pois senón, se che parece, moitísimas gracias. Non che voto se queres A rematar a vosotros. presentación, estupendo, pero moitísimas gracias por participar e por contarnos as propiedades desta variedade. Pues a vosotros por invitarme. Gracias. Despois tamén, cando rematemos a presentación, tamén vos direi como funciona, o sea, como fedellar dentro da páxina da Soporcel para tamén se queredes atopar algún produtor dado de alta. Vale, perdón. Alguén me pode dicir en voz alta a pregunta, porque vina de refilón, pero despois non a puiden ler. Hai unha pregunta no chat, creo. Eh, bueno, pois senón, é que agora mesmo non a podo ler. Se alguén me pode dicir, non? Bueno, pois entonces ao final vou a ler e prometo que vamos responder a todas. Bueno, pois neste caso, como vos dicía, esta variedade de cerdo que temos aquí, a variedade que temos o cerdo rosiña que coñecemos todos foi unha variedade que se introduciu porque tiña máis rendemento, medraba moito antes, podíase criar totalmente estabulado, de feito moitas veces os cerdos que criábamos na casa vivían sempre na corte, non era un animal que estivera, como nos contou Cruz, todo o rato facendo, camiñando, interactuando na natureza, polo tanto, como rendía moito máis, o que se foi a partir dos anos 60, 70, foronse desplazando este tipo de variedades tradicionais en función de outras que eran, bueno, pues que rendían un pouco máis e que se producían en intensivo, non? Entonces estivo a punto de desmorrecer, igual que o resto como que os comentaba, o resto dos animais que tiñamos protegidos, pero neste caso estás a recuperar por parte da Soporcel, que neste caso a asociación que levaría, que sería como control, os que levarían realmente este rexistro de que eses animais veñen dunha liñaxe demostrada, pois está a traballar por recuperala e por darla a coñecer. Seguimos cas variedades que temos catalogadas en Galicia e chegaríamos ao momento da cabra galega. Este é un animal tamén que estivo moi desaparecido e, como decía José, o que costa a día de hoxe non é atopar animais, o que costa é atopar candeiros que críen estes animais. Este é un animal, outra vez máis, que se cría en extensivo, como calqueira cabra que quere moverse. Este é un animal, para min, estéticamente, fenotípicamente, pareceme precioso. Ten que ser totalmente marrón, non se consideraría de raza, sería un descarte se o animal, por exemplo, salise manchado con algunha mancha de outra cor. Neste caso, para que se considere raza pública, raza pura, ten que estar con esta homoxeneación de cor. O que podemos atopar no mercado son dúas presentacións. Por unha parte, o cabrito lechal, que serían as crías de ata 2 meses criadas únicamente con leite das nais. Sería unha carne moito máis tenra, como todas as crías dos animais, claro, son moito máis blandiños e ademais son animais que normalmente críanse eses 2 meses sen que se movan demasiado. Están en estado de semistabulación porque a carne da cabra é moi dura e se xa deixa correr moitísimo, logo chega cunha dureza bastante grande á mesa. Iso por unha parte. Por outra, teríamos o que sería o cabrito adulto, que era como se comía tradicionalmente, polo menos na zona de Compostela era o plato tradicional, o cabrito caldeiro. Eran animais que xa podían ter, e que a día de hoxe poden ter, ese sistema bueno, cando son cativos con leite, despois pastoreo, ou no caso de que no inverno non teñan pastoreo suficiente, pódenselle dar cereais, como pienso, de complemento de alimentación, pero en principio son animais que volvense criar así. De feito, esta é unha foto que sacamos un dos nosos asociados que ten un pequeniño rebaño e que cría as cabras así, totalmente extensivo. O que falamos tamén un pouco con José, o contra que pode ter esta carne, que ten un cheiro como a bravío, como unha grasa moi forte, que sobre todo cando traballamos con animais adultos ás veces botan un pouquiño para atrás, pero que, bueno, que se gusta ese sabor auténtico, é un sabor de carne que vai chocar moito se é o único que estamos acostumados a comer un cerdo blanco ou unha terreira, non? É un sabor que bueno, que é moi auténtico. Ides vendo que durante todas as diapositivas vou poñendo o logo da raza correspondente, como vos dicía antes, por exemplo, este lago ten que ser verde sempre porque considerase que a produción de cabra, neste caso, levaría maiores o nome de cabra galega.
igual que este, por exemplo, levaría o rosiña, porque ten que ser de cerdo, e despois levaría maiores inscrito a raza en concreto, porco celta. Neste caso sería cabra galega. E unha das últimas variedades que temos que falar é a raza autóctona de 100% ovella galega, que ten unhas propiedades organolécticas especiais precisamente porque apenas ten grasa. Todo o que dicíamos da cabra, que ten esa grasa así tan que bota para atrás ás veces a algunhas persoas, non a todo o mundo, a ovella non a ten. A ovella galega nosa ten un sabor moi suaviño, porque non ten nada ese bravío que se chamaba antes. É unha carne moi apreciada, de feito, as nosas ovellas nunca se cultivaron por lá, por exemplo, como poden ser as merinas, que son castelás, eran razas que de carne non tiñan unha apreciación especialmente boa, pero que se cultivaban pola ná e que o rendemento que se daba a ese animal e para o aproveitamento da lá, no noso caso, obviamente aproveitábase, porque no rural aproveitábase todo, pero o que se criaban era precisamente pola carne. Entón é un animal que quere unha cría tradicional, é un animal que non vai estar estabulado, é un animal que vai estar en pradería e que ademais está moi adaptado ao noso clima e lle permite estar moitos meses ao ano fora vivindo en zonas montañosas. O que non quere dicir, obviamente, que no caso de que teñamos unhas condicións climáticas moi adversas, non teñan un refuxo ou non teñan unha zona onde se lle poda, por exemplo, facilitar o alimento no caso de inverno que non teñamos, non? Pero en principio teñen unha cría tradicional. Como podedes ver en casi todas as variedades das que hemos falado. A última que temos catalogada como variedade de raza autóctona sería a galiña de Mos, que é un tipo específico de galiña, chamas así porque os primeiros ovos que se compraron cando se decidiu recuperar esta variedade xa polos anos 30 foron na parroquia de San Xirao de Mos, en Castro de Rei. Polo tanto, quedoulle así, non? A galiña de Mos. E día de hoxe é un nome incluso que leva dentro da certificación de raza autóctona. Volve ser un método de cría semi-extensivo e extensivo, polo mesmo que falábamos. É un animal que en principio vai estar libre, non é un animal que este estabulado nunhas xaulas 24 horas, é un animal que en principio vai estar libre, pero que ten esta zona de refuxo e que se lle pode dar esa suplementación de cereal no caso de que non teña bastante alimento. Ao igual que falábamos do resto das variedades, cando falamos desta certificación de raza autóctona non queremos decir que somente se certifica a carne. Neste caso, por exemplo, poñovos os produtos elaborados, a carne, os ovos ou incluso quintas gamas que poidamos facer con esta carne poderían levar esta certificación. Volvenos pasar o mesmo, quero dicir que falábamos de porco celta, podemos atopar a día de hoxe no mercado chourizos, lombos, hamburguesas ou platos preparados e podería ter a certificación. Ao igual que podemos atopar co resto dos animais. Algo que non comentamos é que cando falamos da certificación non falamos solamente da certificación de produtor, podemos certificar o produtor, temos que certificar, por exemplo, o matadoiro ou as empresas que manipulen e logo chegamos incluso a certificar as empresas que comercializan. Por qué? Porque se non comercializamos toda a cadena de valor, non certificamos, perdón, toda a cadena de valor, perderíamos esa trazabilidade. Nós non poderíamos garantir que ese animal que foi criado deste xeito e con este linaxe é o que efectivamente me están poñendo no plato. Entonces temos que certificar todo, absolutamente. E iso permítenos certificar tamén os produtos elaborados. Queremos comentar dúas razas máis que aquí ainda discutín hoxe con José, porque non ten, o certo é que non ten un recoñecemento por parte do Ministerio como raza autóctona, os criadores chamanlle galiña piñeira, si ten unha certificación da Federación de Avicultura Española, é unha galiña lixeiramente diferente da de Mos. Os criadores cos que falas, o que che din de referencia que ten unha carne moi semellante a faisán, é unha carne xa máis semellante como se fora de caza, igual que a de Mos, de feito hai moitos produtores de Mos, moitos que teñen as mismas as dúas variedades porque se crían deste xeito semi-extensivo. Entonces, é moi normal que se poidan traballar coas dúas a vez, pero realmente se quixéramos unha variedade pura, teríamos, na mesma granxa pero separadas, non poderíamos fomentar o cruce porque entonces xa non sería raza pura. Como vos digo, esta ainda non ten recomendación, certificación, veremos se a consegue.
E a rubia galega, que tamén a quería comentar, porque tamén é unha variedade nosa, sí que é unha variedade que está no Rexistro Nacional, pero non ten protección, como podedes ver, porque non está en perigo de extinción. Como vos dicía, estes son animais que están en perigo de extinción, que quedan moi pouquiñas resas de cada variedade. A rubia galega non, a rubia galega é, eu penso que non máis de todos a imagen que temos da produción agraria de Galicia, a rubia galega. É un animal que, a diferencia dos outros, ten un rendemento grandísimo, a produción e a cría dos outros animais levan moito máis tempo, levan moito máis enerxía. A rubia galega non, é un animal que funciona bastante ben estabulado, é un animal que ten uns tempos de cría máis cortos, é un animal que ten un rendemento moi bo, despois que a carne, pois, que os canales teñen un rendemento moi bo, entonces moitísimos gandeiros o que fixeron foi deixar de lado as outras variedades en favor de esta, por exemplo, de esta ou de cruzamentos entre esta e a frixona, que xa sería unha variedade que veu de fora, que non é española, pero que se introduciu aquí porque ten unha produción de leite moi boa. Polo tanto, como vos digo, aínda que está recoñecida como variedade no rexistro español, non ten esa protección porque considérase que non se precisa ter esa protección porque non están en peligro de extinción. Aquí, hasta aquí o que vos quería comentar, algo do que non falamos é de cando temos que introducir, sobre todo, este tipo de variedades, cando os temos que introducir nun restaurante, nos restaurantes a tentación de pedir, pois eso, un chuletero, e quedámonos con eso. Hai que entender que estes animais teñen moi pouca produción e hai que aproveitar toda a produción que teñen. Iso quere dicir que nós moitas veces temos que cambiar ese chip, e o que falábamos estes días todos, de educar tamén o consumidor, facerlle entender que hai máis partes do animal que temos que aproveitar, e que podes facer un guiso exquisito de agulla, podes aproveitar outras partes do animal máis alá do chuletero, porque senón non sería rendible. Un gandeiro non vos pode vender solamente o chuleteiro. Un gandeiro teñe que sacar rendemento a todo o animal. Entón, nós tamén temos que abrir un pouco de mente e saber que podemos traballar con máis partes e que podemos facer máis receitas. Entón, como sempre, cando remato, quero dicirvos como axudamos a acadar esos obxectivos de desenvolvemento sostible cando traballamos con este tipo de producións. A primeira, como falamos todo ese tempo, sería a conservación de patrimonio xenético galego. Temos un patrimonio aí moi rico, pero que corre risco de perder se non o apoiamos. Temos unha protección da gandería extensiva, porque, como vedes, todo este tipo de producións están feitos en extensivo. Temos unha conservación do medio ambiente, porque estas variedades están a interactuar perfectamente cas fragas, están incluso a axudar de xeito indirecto a que se manteñan estes espacios vexetais e verdes autóctonos para esta cría de gando en especial, e, polo tanto, estaríamos a contribuir a ese mantemento da biodiversidade xeral, máis aló do agroalimentario, de ese mantemento xeral co EDS2. Estaríamos a conservar técnicas agrarias. Aquí poñevos a foto dun dos nosos asociados tamén, como trata, como podedes ver, un animal xa de moito tamaño, pero ainda así sabe tratalo ben, sabe manexalo moi ben. Esa conservación de técnicas agrarias propias desas variedades en concreto que teñen que ser producidos así. Unha conservación tamén de receitas ou de sabores asociados a eses cheiros, a esas grasas en concreto que tiñan estas variedades, que moitas veces as novas, as melloradas, xa non conservan tanto. Unha conservación patrimonio inmaterial de todos eses nomes, cancións, refráns e todo eso que podemos asociar a esta produción. E, sobre todo, a axuda que supón para moitas pequenas producións familiares esa garante do relevo xeneracional. Esa aposta polo produto de calidade que lle permite seguir fixando xente no rural que pode seguir vivindo destas producións que son un chisquiño máis raras, pero que se valoran poden ter ese rendemento. Polo tanto, por iso poño ese apoio a patrimonio cultural e o DS11. E, por último, como vos digo sempre, cando nós introducimos este tipo de variedades na nosa carta dentro das nosas limitacións, estamos a fomentar un consumo responsable, estamos a axudar a dar visibilidade a estas boas praxis que atopamos na produción, estamos a ter unha ferramenta distintiva ante a nosa competencia, porque estamos a poñer ese produto exclusivo concreto co que nós estamos a traballar e que o mellor non todo o mundo ten na carta. Como vos digo sempre, tamén podemos ser un axente de comunicación desas boas praxis e desas boas
intencións e deses obxectivos de desenvolvemento sostible a través do noso xeito de traballar día a día e da comunicación que lle fagamos aos nosos clientes. Entón, pola miña parte xa nada máis, moitísimas gracias pola atención, perdón polo problema do vídeo, pero cando vos mando hoxe a tarde a presentación podedelo linkar, máis ou menos non dicía nada que non dixen eu. Se vos parece, creo que había unha pregunta. Creo que había unha pregunta de alguén. Vale. Cal é a diferencia entre as tres variedades? Vale, perdón. Jesús Cheo do Monasterio puso a diferencia entre as tres variedades que tiñamos de porco celta. Efectivamente, dentro do porco celta, dentro de que a raza porco celta é a que é, despois temos esas tres, as diferencias son fundamentalmente a zona de localización onde se recuperaron. Eses especimes que se recuperaron nesas zonas concretas, que un era de Carballido, outro era de Santiago, e outro non recordo onde era, son un chisquiño diferentes fenotípicamente. Un ten máis manchas, a imaxe que temos do porco celta blanco e negro, ten esas manchas, despois creo que era de Carballido, que era prácticamente blanquiño, ten igual as orellas grandes e ten máis peliño, pero é moito máis blanquiño, non chega a ser rosa de todo como convencional, e despois o outro é máis manchadiño, é como o camino entre os dous. As tres están reconocidos, as tres están reconocidas dentro da raza autóctona. Non se descarta ese animal porque teñan esas peculiaridades. Sinceramente, bueno, pues conserváronse esas tres variedades. Nos cando traballamos cunha variedade tradicional, pásanos o mesmo nas sementes, hai moitísima mutación. Non é como cando temos unha variedade híbrida mezclada que vai estar máis estandarizada. Estas variedades non están tan estandarizadas, por iso podemos atopar esas diferencias fenotípicas. Pero logo, a hora de cociñalas, apenas hai diferencia. Probablemente o mellor teña un chisquiño máis de grasa que outro, pero non va a ter diferencia no plato. Nun restaurante vexo difícil que poida ser... Bueno, perdón, hai unha consulta que me pregunta cando falades da posibilidade de certificar pratos preparados, refírete os de quinta gama ou podería facer iso nun restaurante? Vale, moi boa pregunta. En principio, estaría a considerar unha quinta gama, é dicir, un produto que eu xa teño precociñado, que teño envasado, que lle podo poñer un logo. O que nos imos a topar, quero vos ensinar agora a páxina, é puntos, establecementos onde se traballe con este tipo de carnes, pero en principio non se certifica o plato, certifícase o establecemento que dá este plato. Hai que pensar que moitas veces cando traballamos con certificación o que nos piden é que teña un envase onde eu poida ter, como se fora a etiqueta obligatoria, ese sitio onde o consumidor final pode atopar ese selo. Por iso vos facíamos tanto fincapé no selo, para que o recoñezades, e que además ten que ter a cor indicada da especie que está a traballar. Entón, como che dicía, é máis fácil que se certifique o restaurante como un establecemento adherido a esta raza, onde se traballa con esta raza, pero o plato elaborado ten que ser unha quinta gama que está envasado. José Manuel me puso no chat, cantos porcoceltas haberá en Galicia censados? Vale, en Galicia a día de hoxe hai bastantes porcoceltas xa censados. Non che podo dar unha cantidade concreta, pero podeche dicir, eu traballo ca asociación dende fai anos, que teñen uns 42 ou así operadores dados de alta. Imagina que cada operador, é dicir, cada criador ou cada asociación de criadores pode ter, pois depende do espacio que ten, pero penso que pode andar polos miles. A día de hoxe, a verdade é que o porco celta coñécese bastante, fixeron dende o Porcel unha labor tremendísima, tamén dende a Xunta, claro. Hai bastantes, xa podes atopar bastantes operadores. E podes atopar incluso operadores que traballan con esa subvariedade en concreto, distinta, por se xa tes a friqueza de traballala con eles. É fácil que atopedes un produtor de porco celta. Así como se queredes atopar unha limiá, vai vos costar un chisquiño máis, pero de galo de mosa de porco celta, a día de hoxe está bastante estendido. Pois mira, Noemí estamos a preguntar, por exemplo, nos certificarían se puxéramos unha táboa de embutidos de porco celta? Vale, esta é unha consulta que, se vos parece,
fago ya directamente a Boaga, porque eu penso que vos certificarían sería o establecemento, no xeito de que vos sodes consumidores habituais desos operadores autorizados, pero a táboa en sí eu penso que non vos la van certificar, porque é moi difícil. Ti podes poñer unha táboa un día que ten, non me entendas mal, non quero dicir que ti fagas fraude como tal, pero ti podes traballar un día con esa táboa e non volver a consumir. Entonces non podes certificar que xusto nese plato na carta sempre aparece Porco Celta, pero cando ti traballas con estes operadores sí que che recoñecerían desde a páxina do Boaga ou donde a páxina do Porco Celta como establecemento onde podes mercar. Outra pregunta de Adrián, como poderíamos conectar de xeito máis efectivo os pequenos produtores de razas autóctonas e restauradores? Vale, moi boa pregunta. Como vos dicía, podedes poñer en contacto coas federacións e coas páxinas. De feito, algo que quero facer, se vos parece, é precisamente ensinarvos boaga.es. Quero vos ensinar a páxina para que vexades como podemos quitarlle chicha. Vale, tedes que estar vendo a páxina do Boaga, verdade? Sí? Vale, pois imaginade, no Boaga, perdón, a BEAGA é a Federación de Asociacións de Produtores de Razas Autóctonas, vale? De razas 100% puras. Están todos menos o Asoporcel, que teñen unha páxina propia e que non pertenece a esta federación, pero que traballan amparados igual pola Xunta. Sinxelamente son cuestión de asociacións, vale? Vale, María Jesús, lo siento. Por exemplo, queremos comprar cachena, vale? Pois iríamos á pestaña de cachena, vale? E aquí, se vedes á dereita, iríamos debaixo onde pon o loguiño de cachena, lembro en vermello porque un animal, de unha vaca, operadores autorizados, clicaríamos aquí e aparecenos produtores primarios, onde me salerían todos os gandeiros que traballan con esta variedade que teñen un libro de rexistro. Transformadores, por exemplo, serían os matadoiros, serían elaboradores, serían industria que poden facer, pois eso, un embutido, un chourizo, que sexa. E despois xa estaría a pestaña de comercializadores. Entón, en comercializadores, se pinchamos, por exemplo, en todas, para atopar todos os que temos, xa atoparíamos todas as carnicerías, sobre todo, onde nos podemos atopar este tipo de produtos e que nos garanten que durante toda a cadena de valor, nos garanten que efectivamente se traballa con eles. Fixadevos, restaurantes, aquí temos unha lista de restaurantes que están dados de alta con eles. Entonces, se tedes calquera consulta deste tipo, eu recomendo vos que lle contactedes directamente a José Coboaga. Lembro-vos que na presentación que vos prometo que esta tarde vos la paso, xa está un link á páxina do Boaga e así podedes contactar con eles e preguntarlle por todo o proceso para darse de alta como restaurantes. Pero como vedes, o que se dá de alta é o restaurante, non o plato. Cando falamos de plato, é unha quinta gama que está envasado. Por exemplo, pois, unha croqueta de porco celta ou a croqueta de cachena ou hamburguesa ou algo. Ese é un tipo de produtos que xa ten un envase e que xa ten un proceso. E iso é o xeito máis efectivo para contactar os pequenos produtores de razas autóctonas e restaurantes. Se contactades cas asociacións de produtores, van vos dar, ben sexa o produtor, se vos tedes a capacidade por exemplo, hai casos moi extraños, pero hai casos onde hai restaurantes que teñen a posibilidade de facer unha sala de despiece. Sei que é raro, pero, por exemplo, hotéis moi grandes xa teñen unha sala de despiece, vale? Entonces, podedes mercar directamente o canal ou medio canal. O normal é que vos teñades que ir a unha carnicería que vos dé un produto xa elaborado, pero podedes chegar por este punto. Se queredes tamén comparto a páxina de Soporcel, que funciona pois de xeito semellante a do Boaga. Estaría tamén, bueno, pois dende a información da propia asociación, publicacións, a raza, toda a información que podedes atopar das razas, historias, morfoloxías, censos, aquí en compraventa podedes atopar, a ver cando me carga,
podedes atopar todos os operadores que están dados de alta e que traballan con eles. Entonces, o xeito sería poñerse en contacto cun deles, aínda que eu realmente aconsellevos antes pasar pola asociación. Explícome. A asociación vai vos asesorar moi ben de que produtor ten capacidade, por exemplo, ou que produtor vos está máis cerca do voso restaurante, ou que elaborador vos pode dar o produto que estades a buscar. Entonces, se chamades a asociación, eles van vos asesorar moi ben do traballo dos seus socios e vos vai dar a resposta que mellor podades precisar. Non sei se hai algunha pregunta máis. Non sei se algún de vos xa traballou con variedades autóctonas ou se coñecía algunha destas razas. Pois parece que non. Vale, Adrián sí que xa coñecía, moi ben. A verdade é que le van a facer unha labor de divulgación bastante importante, sí. Vedes que por parte dos vosos restaurantes, por exemplo, tiñades demanda deste tipo de variedades en concreto? Claro. José Manuel dinos, Saavedra dinos traballar cos certificados parece que non había selo, pero empezamos, anda que estamos cerca do mar, e sempre fai falta carne. Sí, claro, bueno, a verdade é que a carne en Galicia non somos moi carnívoros e o cliente potencial casi sempre pide un pouquiño de carne, porque non sei, como o noso selo de gastronomía. Somos moi carnívoros e sí, a día de hoxe, como vedes, temos certificadas dende aves, a porco, a vaca, a cabrito, a ovella. Se realmente queremos traballar cunha raza autóctona certificada, temos moitísimas opcións para incluir nas nosas cartas e adaptar ese produto ás demandas dos nosos clientes. Pois non sei se hai algunha pregunta máis. Bueno, Rocío, vexo que se non temos máis preguntas, Sí, parece que non. nada, agradecerche a ti o tempo, a Cruz tamén, a todos a participación. Vamos a, como vos dixo Rocío, vamos a intentar pasarvos a presentación o antes posible. Sí, Bueno, xa tamén mañá xa tedes tamén a grabación do webinar, por se queredes consultar algo do que se falou durante o webinar, e de ter na canal de YouTube de CSH Teleformación. Nada, nas vindeiras datas iremos colgando novas actividades de webinar. De acordo? Pois nada, Rocío, moitas gracias. a ti e a vos. Veña, Chao. Hasta logo.